Mecánica encontraste ben, a gusto, vas a gusto? Sí, bueno, ao principio tiña pastillas novas, perdíame un poquinho de freno, pero xa colleron o molde dos discos e agora xa vai perfectamente a moto, de frenos e de todo. Bueno, sí, na primeira, nos cronometrados quedei sétimo, fixen o que puden porque ca 125 non é que poida ir adiante de todo. Nada máis, que non perda a ilusión, e nós apoialo pois, para que non se veña abaixo.